Sempre benvidos unha semana máis A Lume de Carozo, o mellor podcast de Caldas, seguramente. Xa está. Bueno, a semana pasada metestenos un montón de caña co rollo de dispersademos un montón, sodes uns inútiles, non sabedes falar, non sei que. Entón decidimos facer o podcast un pouco máis serio. E trouxemos Unhas noticias. Eso mismo. Algúnas son trágicas á súa maneira e outras non. Entonces, queres dar ti? A primeira... Veña, esta deixocha. A primeira noticia. Se te portas ben, esta deixocha. Bueno, o titular da noticia está en Cervantino, pero bueno, sí. Aquí todos somos bilingües, non? Mueren 9 vacas en A Coruña tras comer burundanga que estaba entre la hierba. Voi de locos este titular. Buah, que locura, tío, pero eu non sabía que a burundanga era invasora ahora. Eu non sabía nin que a burundanga, o sea, era unha planta, sabes, non? ou nin que lle podera facer mal a unha vaca por comela así. Buah, é que como será en plan a droga que lle botan ás persoas? Bueno, o sea, porque a burundanga é o de... sintetizada, supoño, non? Pero en plan o extracto de onde se saca será a planta, non? Sí, supoño que sí. Pero... Buah, pois noticia... imagínate pa matar unha vaca, tío, o sea, un bicho titular... que pesa media tonelada, Claro. O titular da noticia, o sea, é así, non? Parece moi cómico, pero realmente é bastante trágico. Sí. Porque, sabes, según vas profundizando, ao final ves que era unha persona que tiña 12 vacas, case lle morren 9, o tío estaba rollo destruído. En plan, é con razón. De feito, habilitou, non? O Concello de Rois unha conta bancaria, sí, unha conta para poder facer donacións, é así. Que sei que se atopou as vacas con mareos, vomitando, rollo, o sea, bueno, claro, totalmente drogadas. Drogadísimas. Tiña que ser unha escena dantesca, unha cousa totalmente increíble. Outro ataque novo contra a pequena ganadería. É que é iso, Todo no que eu creo vese atacado. Funden a pequena mediana empresa, non? Sí. Mira, morreu a reina de Inglaterra, pareceme moito máis relevante que morrer en estar 9 vacas. Home, sería máis relevante se morrera facendo burundanga, pero... A reina, non? Sí, increíble. Bueno, seguro que tomaba cousas peores, Eso mismo. O asunto é que pobre señor. Sí. Iso é outra. Axudade, desde aquí, desde Lume de Carozo, incitamos a toda a xente que lle queira axudar a este señor. Seguro que o vades facer. Sí, realmente podedes buscar a noticia e xa vos o enlace para... Que bueno, que sempre está ben botar unha man. Ao final, a ver, é unha persona que se tiña 12 vacas, non? Sí, no, xa bastante, o sea... Claro, xa, bueno, estando como está a cousa. Bueno, seguinte noticia, non? Dalle. Pois resulta que... Espera un momento, que teño que consultar a chuleta, porque, a ver, somos máquinas, pero tampouco fliparse. Mira, vou abrir este porque me parece bastante interesante. Dalle. É Galloso que? Que pasou con Galloso? Espera un momento. Ostras, hai unha noticia de Galloso, pídovos, por favor, que a pasedes. Mira, vou empezar polo final. Vale. Eu pídovos que despois dedesnos o Prime para traer a Galloso. Buah... Bueno, é que eso sería a miña meta na vida. Buah, igual é a figura máis relevante da cultura galega dos últimos, que? 50 anos. Facilmente. En plan, igual Pili Pampín, Xil Ríos e Galloso, en plan... Pero tenemos os tres, non hai problema. Hostia, ojalá, macho. Aquí hai presupuesto. O asunto. Un home da Coruña sale da cárcel e comete un pequeno atraco para regresar porque non ten onde vivir. O sea, increíble. O rollo, non, que o home estaba... O sea, saleu da cárcel, foi ao banco con un cuchillo. Con unha navallita. Con unha navalla. Roubou no banco, parouse a mirar para as cámaras para que o pillaran, e a policía, bueno, se dera conta de quen era, e o tío largouse, e como o pillaron, foise entregar. Sí, hostia, así será a eficacia dos corpos de seguridade do Estado, que vai un tipo con unha navalla a un puto banco, atrácao, mira as cámaras e antes de que o pillen xa se entrega ele, en plan, mira, tío. E doulle tempo de arrancar, ir á casa, coller unha bolsa ca roupa e volver á comisaría para que o levaran á cárcel ca roupa, porque, chavales, hai que ser previsor. Sabes, ti, se te va a levar á cárcel, non vas volver á casa, nin nada, xa te meten ali co que tes. Entonces, o home, por xa levaba a roupa da casa. Buah, todas estas noticias que escollemos teñen como esa parte de poggers, que podría ser como un meme, non? E despois teñen como unha realidad que, joder, en plan, o pobre señor morreron as vacas. En plan, o pobre señor...
o atracador, en plan, en que condicións... O sea, que condicións de vida tería como para preferir volver para a cadea É que sí, realmente, que quedar en libertad. Claro, estas noticias ao final teñen un cabezamiento así un pouco cómico, pero é verdad que é bastante tráxico. Este señor, a ver, non sei hasta que punto, sabes, que vida tería antes, porque sí que é certo, sabes, se non ten ningún hobby, ninguna cousa, nin ten familia, nin ten ninguna cousa a que volver, nin recursos, claro. Igual, está na cárcel, pois danlle de comer, ten ali a súa piña, digamos, porque ao final somos un animal social, sí. Sabes, gusta estar con xente. A ver, é tristísimo que estés ben privado da liberdade, que é o máis importante casi que temos, sí. Sabes, despois da vida. Pero, jova, entendo en parte. Sí, sí. Que bueno, pasa, que teña que chegar a facer iso, sabes, sentirse cómodo ver, realmente é un pouco cómico. Home, sí, porque ao final a cárcel nadie quere ir, pero hai xente que unha vez que proba, pois mira. Home, non sei, nunca provei. Igual hai que probar. Eu dixenllo, cando estábamos preparando o guión do programa, dixenlle a William, tío, pues a min molaríame estar 3 ou 4 meses aí na cárcel a ver de que iba, tío. A ver o que se sinte, a ver como se sinten unhas cuantas navalladas. Pero unha cárcel de España, na cárcel de España tense calquera. O que hai que ir a facer a ruta. Claro, a ruta das cárceles. A ruta das cárceles, rollo, vas por Colombia, sabes? Chaval, iso sí que ten... Meteste en Medellín, tal, despois unha cárcel de Indonesia, porque... É un pouco igual de jodida, pero en distinto ámbito, sabes? No, o sea, non sei se será peor incluso unha cárcel ao mellor tailandesa. O sea, porque nunha de Colombia igual te matan, pero nunha tailandesa igual non te matan, pero estás vivindo aí, chaval. Nunha de Colombia igual tes esta opción de escalar puestos, non? Porque hai xente que vive ben. Pero na de Tailandia non teño claro que nadie viva ben. Xa, no, que va. E ademais... E na de Colombia nós tampouco, que somos moi blancos, sí, moi europeos. Sí, é verdad. Joder, na Sexta había un programa que era... Non sei se era... Algo de cárceles, sí. Sí, algunha movida rollo desto que van ás cárceles e tal. Aquí ni me acordo onde era, pero un país, digamos, que era de... Suramérica, Centroamérica... Sí. A parte boa de América. Sí. América la buena. E había ali un español que o pillarían, creo que o pillaran por tráfico de drogas e tal, é unha locura, en plan, arrancaran os dentes, que, o sea, claro, mal rollito. Eu que escoitara que se non tes como alguén con que facer piña, sabes, se non tes algún grupo ao que meterte, se non eres nin gringo, nin afroamericano, nin, sabes, se non tes a túa piña, é cando está realmente vendido. Sí, Falo de cárceles, eso, de cárceles de Sudamérica, Estados Unidos incluso. É que en Estados Unidos hai moito ese tópico de que os negros fan bandilla cos negros, latinos con latinos, e os blancos son nazis, o sea, supremacistas. Sí. E teste que xuntar con uns ou con outros, pero bueno. Cortamos este inciso sobre cárceles e metémonos na seguinte noticia. Isto, por exemplo. Outra noticia que o titular bastante cómico, pero esconde, dame a sensación a min unha parte bastante trágica. É que non sei, a ver, nesta noticia non sabemos porque é todo supuestamente, pero eu leo un cabezamiento, leo ti se queres. Eu véxome reflejado nesta noticia, a ver, ti leo un cabezamiento e despois comentamos o tema. Detenida una vecina de Lugo por golpear a su hija con el palo de una escoba. Claro, espera. Vale. O sea, comentamos antes de profundizar. Eu lín isto e o primeiro que se me veu á cabeza foi as nosas nais estaban todas presas. Hostia, sabes, os que nacemos, non sei, pero os que nacemos do 2000 para atrás, se as meteran presas por darnos cun pau da escoba ou por tirarnos unha zapatilla, estaban todas jodidísimos. O sea, éramos todos huérfanos, casi. Día y Alien Power, eso es lo mínimo que pasó en Lugo. É que tal cual. O sea, bueno, isto é claro, é a noticia máis light. Nós sempre collemos as máis serias, xa se nota. E bueno, sí, sigue lendo un pouco, o sea, sigue profundizando no tema, porque agora é cando se empeza a enturbiar a cousa. La niña de 14 años explicó a los agentes que su madre ya tenía expedientes abiertos en la Fiscalía de Menores. Bueno, todo isto a reyerta surgeu porque a chavala decía que non... Bueno, o que lle explicou a policía, non, o que di a noticia. Claro. Que non tiñan cena na casa e que a chavala decideu pedir por unha app. E aí foi donde, claro, donde se desatou as hostias. O normal. Sí. Claro, nai dixolle... Cena na puta casa, onde vas? Claro. Pero bueno, claro, o tema é que como non lle funcionaba a app, a chavala
quería baixar. Sí. E aí foi onde empezou o reino das hostias. E bueno, despois, claro, a noticia, como todas as que temos hoxe, cada vez vai se tornando máis turbia. Sí. Porque despois a rapaz explicou o sea, o que pon a noticia, non? Que era un episodio de violencia que xa se repetira máis veces e tal. E bueno, Sí, en teoría... a Fiscalía xa estaba avisada, non? Xa tiña varios... tiña antecedentes, non? Que a Fiscalía de violencia familiar. Sí. Claro, non sabemos hasta que punto a rapaza é unha cafre A ver, todo terrible. isto é supuestamente, a Claro. noticia específica supuestamente. Non sabemos hasta que punto a rapaza é unha Xa. cafre terrible ou a nai realmente é, bueno, O demo, bueno, claro, molalle levantar... é un pouco pilla, non? Sí, sí. Para non decir palabras malsonantes. Gustalle a diplomacia espartana. Eso. Pero bueno, canto menos curioso, sabes, que unha persona vai á cárcel por darlle co pau da escoba a súa filla. Bueno, a cárcel, a dependencias policiais. Bueno, sí. Sí. Pero bueno, realmente sí que puñía, claro, o sea, como decretaronlle cárcel, porque o sea recurrente, que non sei, claro, cantas veces foi ni nada, pero bueno, claro, o menor ao final sempre ten a razón ao principio, que está ben, non? Sí, home. Pero, A ver, claro, bueno, hasta certo punto tamén é darlle un poder que... eu que sei, tío, que no mundo hai de todo. Igual está ben, que teñan un nivel de protección alto, ben. Sí, a ver, igual aquí na nosa sociedade non... Bueno, eu que sei, sabes? Hai de todo en todos os sí. sitios, o sea, Sí. a veces danos a sensación de que estamos en Europa e tal, pero aquí hai miserias como en todos os lados. Sí. Bueno, siguiente noticia. Agora xa un pouco máis light ou que, como ves isto? Light depende que non mire, claro. A ver, é que todas estas É que noticias isto que trouxemos, en plan, como que teñen unha corteza que dis, buah, moi Sí. meme, moi tal, e canto máis profundizas, é como máis, bueno, máis, ao mellor non é tan tal, pero bueno, vos te den conta que todo o que digamos aquí, pois, Sí, a ver, tampouco é que esbardallamos. non ten moita trascendencia realmente. Nesta, o caso é que dous menores asaltaron unha capilla e pintaron de negro a cara dos santos. Buah, sí. Encheron de grafitis a iglesia, bueno. Puxeron o seu nombre na iglesia e pintaronlle a cara de negro aos santos. Ti, que opinas disto, rollo? Vouche facer a cuestión. Fora de que estés interesado ou non na iglesia, de que estés de acordo ou así, pareceche ben ou mal ou eche indiferente que estropeen algo considerado patrimonio? Porque realmente ao final as iglesias, que pasa? Que fora da ideoloxía teñen moitos anos, teñen esculturas con moitos anos, son patrimonio cultural. O sea, é unha cousa que non se debería estropear. Xa, o sea, os santos e tal teñen un valor artístico, non? Ti quedache algo de pena ou de remordimiento porque fixeran isto, condenaríalos, non? Que farías? Buah, é unha pregunta complicada, porque É por un unha pouco parte trampa. sí, son cousas Claro. antiguas que teñen un valor artístico, que teñen un valor histórico, e por outra parte, quen coño lle importa, sabes? Claro. O puto santo este que quen coño lle importa, sabes? Un ataque contra a iglesia sempre ben, joder, de vez en cuando que se jodan. Claro, eu entro un pouco na dicotomía esa, non? De que ao final, eu que sei, é como se os símbolos colles os símbolos dunha dictadura, imagínate, por poñer un exemplo, non? Colles unha escultura. Entendo que quites a escultura das calles, non? De que non, joder, de que non está en medio da Alameda unha escultura de Franco. Iso entendo perfectamente. Pero sí que me parece interesante que o collan, por exemplo, e o leven para outro sitio, porque ao final é como unha representación da historia. Sí, ten un valor histórico. Como o que é toda a simbología nazi, ese tipo de cousas que sí que hai a xente que lle poden interesar, e a min interésame, non porque estés de acordo Claro. ca súa, pero tampouco considero que sirva de nada borralo ou estropealo directamente. Porque outra cousa é iso, que ti colles unha arbástica e poñes ali na porta do concello. Dis ti, vale, iso non. Pero eu que sei, levalo a un museo con un contexto, porque ao final o importante de todo é o contexto. Iso sí, porque o sea, sí que A ver, pero supoño que se faría así en moitos sitios, non? Porque ao final supoño que restos da Segunda Guerra Mundial, pois eso, habraos en museos a patadas e cousas dos nazis e tal. O que pasa é que non está na calle. Bueno, a casa de Hitler creo que a derrubaran porque a xente iba ali a... A ver, en Alemania sí que son moi cortantes con ese tema. O sea, Home, como debería ser en España con o franquismo, pero en totalmente, cambio temos, bueno... Pero bueno, é o que vamos para atrás. Tamén despois ao mesmo tempo teñen museos sobre o tema, pero en determinados contextos. Xa. Porque que pasa que en España tiñamos todo á vista, rollo.
Eso, calle, faltaba poñer rollo calle, caudillo, o sea, eso que non está ben. Tío, na estrada hasta fai nada, a Farola, o sea, un sitio que hai era a Plaza del Generalísimo. Sí, por ejemplo. A calle esta de... Hasta non hai nada, literal, sí. Calvo Sotelo. Sí. Cago en Dios, macho. Bueno, ahora entrando un pouco xa en tema serio, real, aproveitando que é un podcast en galego, teremos que falar de galego, digo eu. Non, bueno, do idioma, dámoslle. que é un pouco que nos representa. Entonces, Podcast temático. eso mismo. Entonces a miña cuestión é de se en Galicia está ben utilizar os dous idiomas, non? Os idiomas cooficiales que hai. Galego, castelán. Se nos deberíamos de cantar máis por un, por outro, que se debería facer? A ver, eu Ti que opinión tes? falo castellano, o sea, aí o sea, a xente que De feito, por eso mesmo, parece moi interesante preguntarcho a ti, porque falas os dous indistintamente e moi fluido. O sea, dá igual, cambias moi rápido, non forzas. Entonces parece interesante a túa opinión. O sea, aparte ti que defendes o galego e que fales castelán, hai moita xente que lle choca. Entonces gustaríame que daras a túa opinión. A ver, eu en plan falo castellano porque en plan a xente que fala castellano a min eu son, o sea, son incapaz de responderlle en galego, non? Sí. Pero vai hasta o punto de en plan a xente que fala castelán que despois empeza a falar galego, tío, cóstame cambiar o registro ca xente unha animalada, en plan se o meu cerebro di, vale, usuario de castellano, xa está, falar en castellano, pum, e olvídome. E cando teño que cambiar eso, jódese o Windows, en plan, eu sei que ti falas galego. Sí. Que sei, dache un brote psicótico, sí. E empezas a falar castellano. Tío, seríame imposible falarche castellano a ti, porque sei que no, que falas galego e tal. Claro. Por outra parte, a min isto ojalá non fora así, non? Eu vexome moito máis reflejado sabes, no galego que no castellano. Eu, joder, eu que sei, colegas que teño, ti, por exemplo, ti non falas unha palabra de Cervantino aínda que che falen en... No, a ver, sí que, bueno, a veces por cuestión de traballo sobre todo, sabes? Bueno, claro. Teño que falar, pero bueno, sí que eu que sei, creíme con el e intento ver, eu tamén, pero... seguirlo falando, máis que nada porque ao final a lingua obviamente é parte da cultura, non? Ao final se perde a lingua, pois perde a cultura. Vai... Sí. Por exemplo, comentan aquí no chat que me parece interesante, non? Sempre cando o galego non se deixe de falar debería estar ben. Todas as linguas deberían ser respetadas. O sea, é totalmente así. A ver, sí, sí, a ver, todas as linguas que tiñen que ser respetadas, pero bueno, o galego non ten unha situación común como pode ter o catalán ou o vasco, por exemplo, sabes, dentro de España. Eu creo que co galego, despois profundizamos máis nestes temas, en plan, profundizámoslo máis, non? Sí. Pero os estigmas que a día de hoxe sigue habendo contra o galego é unha locura. Por eso, en plan, eu hasta certo punto falo castellano, porque me sale, sabes, se me falas en castellano vouche falar en castellano, pero non é algo que me guste, salme así e punto. Tampouco me esforzo moito en cambiarlo, pero, sabes? A ver, claro, eu, iso, ao final, mentras, creo que a ver, eu falo galego porque me acostumbrei a falar galego e todo o meu entorno fala galego. Porque ti na tua casa falaríanche galego claro, non me sale falar castelán e fun a un colegio de aldea no que me falaban todo o galego, que agora xa cambiou tamén. Entonces sáleme falar así. Pero sí que é verdad que non me parece mal que a xente cambie o idioma. Eso sempre cando se respete o outro. E sempre cando o outro non morra. Xa. Sí, pero que... Eu creo que hasta certo punto todo a cultura, todo o entretenimiento, todo, en plan, é mayoritariamente en castellano. Eu creo que sería máis worth, en plan, máis safe, máis seguro, en plan, Dios, ostras, ahora trilingüe, chaval, o políglota, parezco cuidado, o políglota entrou no chat. É que eu tuve un verano ali en Oxford e quedoume así un pouco de acento de Birmingham. Pois eso, en plan, como... Sabes, ti ainda que fales galego, sabes, sempre vas a saber falar castellano, porque, primeiro porque vas á puta escuela, é porque tela eso, é porque estudiaches, é porque sabes, é punto. Pero logo toda a corriente cultural, de entretenimiento, de contenido, de todo, a gran maioría, menos nós, que somos putos amos, é en castellano. Entonces, pois bueno, eu creo que é o galego que eso, que ten estigmas, que se está perdendo,
que cada vez a xente nova o fala menos. Por darlle un nivel de máis de protección, pois está ben. Galego imposto, por suposto. Pois a verdade é que estou totalmente de acordo. Seguindo con este tema, que che parecen os neofalantes? Eu, o sea... Bueno, personas, o sea, Sí, obvio, non, eso. persoas que poñes a falar galego aínda que a súa lingua natal fora o castelán, non? Por tema ideolóxico. Que che parece? Sí, bueno, o máis alá de tema ideolóxico, bueno, sempre ten algo que che fai cambiar, non? Sí. Pero bueno, eso, os neofalantes, hai moita xente que como que lle ten moita tirria, joder, bueno, de feito eu antes dicindo, no, eu a xente que fala castellano, logo empezo a falar galego, costame Sí. como moito Sí. traballo empezar a falar galego con eles, porque Sí. eso, porque o meu cerebro fai así o chip unha vez e xa está. Pero, o sea, a mí pareceme 100% É que hai xente que guai. lle fai como moito hate, non? O sea, que se sinte, Sí, que sí. sinte como ofendida. Xente moi galega, digamos, que imagínate como a min, non? Que falo galego de nacemento, sempre falei galego. Imagínate que ahora eu escoitara unha persona neofalante, porque yo notas, porque aparte suele levar Sí, o galego sí. normativo implícito, que falaremos disso tamén. Entonces, hai xente que lle ofende. Pareceme unha tontería que che ofenda, Sí. porque ao final estás indo en contra da túa cultura tamén, porque se está intentando falar galego é porque lle interesa. Sí, E lle porque- interesa o teu idioma, e lle interesa, bueno, ou o seu, e lle interesa a cultura. Estaba outra vez lendo aí un mensaxe do chat que me parecía bastante interesante, non sei se te estabas dando conta. Tío, sí, un chat moi enriquecedor, A verdade é que estou vendo concordo, esas... eu sempre confiei. Sí, sí, realmente, porque despois ao está a final- calaña de sempre Claro. por aí, pero... Ao final, os máis ignorantes vamos ser nós, non xa verás. Sí, bueno, ojalá. Leo textualmente. Cando empezas a falar en galego e nunca o falaches sempre che fan shaming, no sentido de que che preguntan desde cando falas galego? Cun pouco de mofa incluso. Xa. Eso sí que é verdad. É o que falamos agora dos neofalantes, que ridiculizan un pouco e tamén cortan á xente a falar galego. Xa, sí, sí. Non entendo porque hai que facer a nadie sentir así, pero bueno, sempre levamos malos cambios, dá igual do que sea, xa non creo que sea unha cuestión de idioma. Eu, mira, hasta certo punto, creo que ten que ver co que falamos no primer programa, unha das moitas cousas que falamos, Sí. que falamos de 1000 temas, pero E de ningún. E de ningún. O sea, un dos temas que falamos era eso, o sentimento de pertenza, non? Pois a unha comunidade. Sí. Pois imagínate o galego. Como ti como que falas galego crees que é como algo moi teu, non? En plan, porque eso, pensas que, bueno, en Galicia máis ou menos galego falantes, home, despois analizamos aquí, en plan, temos guardadas estadísticas e tal, Sí. pero digamos que en torno ao 50%, máis ou menos. Pois eso, que ten estigmas, que eso, máis alá de ser neofalante ou non. Creo que o feito de que eso, de que cando falas galego, de que teña estigmas, de aguantar eses estigmas, de todo eso dache como unha reivindicación que cando alguén empeza a falar galego dice, que ti falas galego, se eu levo Sí, sí. aquí desde o principio, chaval, desde que me aprenderon meus pais, Sí, sí, que cara, onde carallo vas ti? O sea, Parece que é un ofende, que che quitan o puesto, sabes? É unha cousa de eu estaba aquí antes Claro, que ti, que é fas? postureo, en plan, non vives, pero, o sea, que é unha tontería. A min todo o que sea, pois eso, en pro da nosa lingua, Sí. pois de puta madre, tío. Accións como que utilizan, por exemplo, non? A xente que utiliza os galegos só nas institucións, non? Que sale o presidente da comunidade e fala galego solo para dar os meetings, por exemplo, non? Xa. Ou para dar unha charla e despois fala castelán. Que Sempre. opinión tes diso? Buah, pois, home, é que teñen o que facer, é que, non sei, é complicado. O sea, Xa. pareceme mal, porque pareceme unha maneira de instrumentalizar algo como tan natural como é a nosa lingua. Claro. Porque, a ver, generalmente... De politizar, non? De politizar un pouco a... De utilizarla como un arma de campaña, porque, a ver, vamos a falar... Bueno, vou falar aquí, claro, joder, Sí. en plan, me cago en Dios, Feijóo non falou unha palabra de galego na súa puta vida. Nos mítines no Parlamento, pois, queda máis patriótico, non falando en galego. Claro. Pero non é algo propio del. É que, joder, de feito, Feijóo é eso que falamos, en plan, que se nota que é un neofalante da hostia. Sí, sí, sí. Aparte, sobre todo no seu caso, por exemplo, falalo na súa situación política. Porque na está ori- eu creo que hasta certo punto porque está obligado. Sí, pero ao final sí que é moi hipócrita, paríceme, porque na súa situación política dun partido de dereitas
é un pouco absurdo, sabes, que ao final son os que menos reivindican o galego. É un pouco Sí. absurdo. No, de feito ainda reivindican, bueno, isto foi Vox. Sí. Pero bueno, que ahora empezaron a romper. Bueno, tampouco, claro, non é moi bo exemplo tampouco. Un partido político o sea, Un partido ao final de xente antigua, digamos. Eu non sei nin como definirlo. Nostálgicos. Sí, nostálgicos. Que asco, macho. Sí. Pero eso, que o mismo rollo que de sempre, de que o catalán impoñenllo, Sí. o vasco tamén, pois agora o galego. O sea, que está a seguir indo para baixo, pero están impoñendo, sí. Despois, o caso contrario, me gustaría poñer. Da xente que fala galego na casa dos avós, por exemplo, non? Tío, cos pais. Ou cos pais. Cando vai a unha zona, sabes, a unha zona como máis rural, imagínate, que fala galego e despois cos seus amigos eso fala castelán. Xa. Iso, o sea, que opinión tes diso? Porque paréceme, o sea, bueno, paréceme curioso. Douche a palabra e despois opino. A ver, Para non é que quitarche moito. hasta certo punto é o que falaba, sabes, eu eso que vou opinar. Eu a min, eso, falan ben alguén falándome en castellano, voulle falar en castellano. O sea, que non é algo que do que te orgulloso, é algo que me sale así, pues tampouco me esforcei moito en cambiar. Non no teu caso de que alguén che fale castelán e xa lle contestes en castelán. Xa, que fala Eu na digo casa máis galego e fora claro, castelán. digo máis no caso ese de que non sei se forza, pero sí, que fala galego na casa e que fora Sí. fala castelán sempre. Mira, de feito, a min pasoume, o sea, fai nada, en plan, que unha compañeira no traballo, pois ten ali, o sea, alguén que é familia súa, e con ela fala galego, Sí. ela cando ven onde a min, porque, sabes, de escoitala os primeiros días, eu digo, esta chavala fala galego e tal. Sí. E ven, eu que sei, contar nada, 30 segundos de conversación protocolaria do traballo, e, sabes, falo en galego, e fálame castellano, tío. Pois que curioso, Sí. Hai cosas así. Eu que sei, hasta certo punto ti crees que algo teñen que ver os estigmas do galego neses casos? En plan, por que non falas galego fora da casa? A ver, eu creo que é totalmente estigma, sí, o sea, é como volvo ao mismo, é un Bueno, pouco pronúnciate sobre é unha sobre cuestión antes. un pouco rancia. Sabes, de o galego é menos. O sea, a sensación que me dá. Aínda que non o pensen directamente, porque eu non creo que moita xente pense, Xa. sabes, o galego é unha merda, Inconsciente, sí. non o vou falar fora. Non creo que sea iso. Eu creo que o sea, xa o temos tan interiorizado que che sale solo. Realmente, ou estar nunha situación, imagínate, que chego eu a un corrillo de persoas castelán falantes. Sí. Estou eu falando solo galego e pódome sentir violentado nese momento por dicir, ostras, sabes, que raro, só falo galego, é incómodo. A ver, eu hasta realmente é como algo que temos moi metido. É en plan, o sea, é moi absurdo. Así como vas contando, ti faríalo 100%. O sea, ti falarías A ver, galego. eu non cambiaría o repertorio nunca. Xa. Mentres a xente me entenda, a ver, seamos claros. E sentiríaste violentado eso? Se chegas a un traballo, a unha Sí. clase, X, e todo o mundo fala castellano, e ti falas galego, notarías, o sea, ti sentirías hasta certo punto incómodo, de alguna maneira? Sí. Iso pasoume realmente, o sea, na carreira, que non é por tal, pero a maioría eran vigueses e así, que naceran en Vigo, na media cidade e tal, e falaban castelán todos. De feito, había hasta cousas que non entendían ou non sabían decir, que eso sí que me parece moi heavy. A ver, non o critico ni nada, teñen esa situación, vale. Que despois algún incluso yo iba pegando e empezaba a falar en galego, decir palabras en galego, pero a situación era curiosa. Que pasa? Que, non sei, igual pola miña forma de ser non me sentín violentado, pero sí que pode ser incómodo. Pasará co euskera, pasará co catalán. No, pois eu creo que o que diferencia o galego nestas tendencias que falamos en torno aos estigmas, non? O galego do euskera e o catalán, o sea, xa nos metemos nunha cuestión que eu creo que é un pouco máis económica, social, política X, non? Pero que é que aquí as clases económicas, a burguesía, Sí. aquí en plan eran castelán falantes. Sí. Porque por todo, bueno, por circunstancias históricas. Sí, en sí, cambio no País Vasco, pues era ao revés, en plan En Cataluña, as clases, claro, en Cataluña as clases pudientes falaban catalán. De feito, en Cataluña, o sea, vamos a ver, o sea, isto é facts, o sea, non lle vou descubrir aquí nadie, pero o catalán en sí hubo unha época, sobre todo, pois, non sei, igual non sei cando foi o pico de inmigración de andaluces a Cataluña, non? Pero cando máis prestigio cobrou o catalán
era porque era un elemento diferenciador entre os charnegos, a xente que viña de fora, e os cataláns como de pura cepa. Sí. Sabes? Utilizábano como un, sabes, como un elemento de distinción nese sentido. Sí, ao final... Con todos os estigmas que despois tería ser charnego en Cataluña, sabes? Claro, que pasoulle ao revés que aquí. Claro. Ao final aquí quedou nunha zona, o sea, quedou o galego totalmente relegado a clases sociales baixas da época, digamos. Sí. É un idioma Ao rural, a zona agrícola, a zona da costa, de mariñeiros. Sí. Sabes, prohibiron nas clases falar na súa época, non? Falar o galego e quedou totalmente relegado. Sí. É que isto, agora podemos... Bueno, gracias tamén a esa xente que o conservou. Sí, home, porque ao final, por moito que proíban falar o galego, a ver, que carallo van falar na súa casa a xente? Claro, é que eu vexo no meu caso, de proíbeme falar, ahora mismo veñen e proíbeme falar o galego, e non vou deixar de falalo. O sea, deixarei de falalo se sei que me matan na calle, pero vou chegar a casa, vou estar aquí falando contigo e vou falar galego porque é a lingua que me sale. Sabes, non vou quedar, non sei, non me vou poñer a falar castelán en privado porque me estén obrigando. Xa. Bueno, hasta certo punto profundizamos un pouco máis nos que estigmas hai contra o galego? Que estigmas pensas ti que hai? Aparte do de eso que é un idioma de labriegos. A ver, eu creo que sí xa é un estigma bastante grave, realmente. A ver, é que non sei hasta que punto... Non sea bruto, hable castellano. Eu creo que se traballou bastante nese sentido. Sí, non? Que pasa? Que agora a xente como que colleu inercia de falar castelán. Non, dame un pouco esa sensación. Tampouco é que lle ofenda... Eu falo da nosa xeración, Non creo que lle ofenda a demasiada xente en Galicia que lle fales galego ou que pense que eres menos por falar galego, a maioría. Pero, claro, o sea, a inercia, o curso, sigue en que se tanta xente fala castelán, pois máis xente sigue falando castelán, e máis xente deixa de falar galego para unirse a falar castelán, e se, ainda que na casa teu pai fale galego, se tua nai fala castelán, igual, ves o que dicías, todo o contido en castelán, chegas á escola, todo o mundo fala castelán. Entonces ao final influencias te vas acabar por falar o idioma que máis escoitas. É normal, non teñen culpa tampouco. Mira, eu o feito de isto que estábamos falando antes, o sea, bueno, joder, que eu digo en plan que eu falo castellano, en plan, a mí me alguén falando castellano e cóstame moito responder en galego, o sea, é que non penso, o sea, colla e pum, falo en castellano. Realmente, a ver, eu sei que ti non o fas por cambio os registros, sabes? Joder, eu de toda a puta vida en plan, na miña clase creo que máis ou menos, sabes, había como a mellor mitad, sabes? Había xente que falaba galego, sabes, na miña casa só se falaba galego. É curioso, Pero tuve unha profesora, en plan, os 4 primeiros anos de primaria, que me falou, o sea, que só falaba castellano, menos en galego, claro. E creo que foi iso que o que me trastocou. E tamén teño un colega igual que a min, na casa só falaban galego, en plan, na mesma clase que a min, moita xente que falaba galego. E el tamén falaba castellano. De feito, no noso grupo de amigos pasa vos a varios. Se o pensas, eso. O de cambiar o registro. De cambiar o registro. É tamén moi fluido. Sabes, esa cuestión. Pero no teu caso, por exemplo, marcoute moito unha persona concreta, se o pensas. Porque realmente se todo o mundo che falaba galego, é unha persoa, unha profesora, che falaba castelán... Tiñes que falar... Bueno, claro, eu falaba de castellano, Claro, porque hasta que punto che calou, sabes, o rollo de... Vale, a hora de adulto vale, estáme falando castelán, teño que falar castelán. E xa non o pensas, e che salta. Claro, porque esa é a época na que che están construindo o cerebro, sabes? Pero entonces eu tiña unha profesora que falaba castelán e non me quedou. O sea, é sabes, curioso como cada un tomamos un camiño, non? Sí. Bueno, porque... Home, iso é pa outro tema e tal, pero a posición de poder que teñen os profesores e tal... Eu, como son un ser moi gregario e tal, fálame castellano. Totalmente fácil. Faloche castellano, sen problema, se me falas euskera tamén. Sí, ojalá, entón che falara en inglés, chino, un pouco de todo. Na época para que xa che salira a falar así as 4 fluidas. Bueno. Xa postos a... O sea, eu estou seguro de que se eso pasara... Sí. Ti hasta certo punto... Bueno, isto, o sea, nada, un breve inciso, non? Ti crees que falas ben en inglés? No. A ver, ben... O sea, enténdelo sobrado, cabrón. Sí, a ver, entendo francés. A ver, falalo é moito máis difícil. O sea, eu creo que nós pensamos... Sí, sobrado. Eu creo que é iso, o sea, no sentido de, vale, vou a unha zona que falan inglés, podo chegar a comunicarme, se me falan a modo, sabes, con moita paciencia, sí. Que falo ben, no. No, xa. Crees que nos dá unha ventaja
Hostia, xa estaba falando castellano, non? Sí. Crees que nos dá unha ventaja? Bueno, eso foi un castelanismo, tampouco. Bueno, Foi aí non sei. unha pequena joda, digamos. Que temos, en plan, bueno, porque iso é o que din, non? Que cantos máis idiomas falas, máis fácil é aprender outros. Sí. Ao ser bilingües, crees que temos aí un plus? A ver, sí, claro. Sí, ¿no? A ver, mismo hai, que? Hai 2 semanas. Fun a Portugal. Xa. Por poñerche o exemplo máis obvio de todos. Fun a Portugal fomos a unha visita guiada dun pazo moi bonito, por certo. Era unha visita guiada que durou sobre 50 minutos. A visita era en portugués, porque eran todos portugueses, menos... En que zona de Portugal era? A miña parella que éramos galegos. Falou portugués todo o tempo e non lle tuvemos que preguntar nada. Xa. A ver, hai algunha palabra que se che pode escapar, Home, pero ao claro. final ao ser tan parecido é que xa che queda. Se vas a Brasil e che falan a modo, tamén pode che pasar bastante parecido. Depois que pasa, non lle entendía a algúns de Lisboa que estaban ali falando rápido entre eles. Xa. Iso é o tema, pero ao guía que estaba falando calmado, vocalizando, entendíalle todo perfectamente. É claro que é unha ventaxa entender varios idiomas de nacimiento. Para min, polo menos, pareceme unha... Sí, sí. Bueno, eu fai pouco fui a un meeting Sí. X e tamén había unha poñente que era portuguesa. Sí. Non me acordo moito porque non lle fixen moito caso, pero creo que máis ou menos debían entender porque non... Outra cosa que non lle fixeras caso, pero entendías, Sí, non? sí. Non te perdías, digamos. No. Bueno, xa vemos que estades bastante activos no chat. Dentro dun pouco colleremos as preguntas do chat e tratarémolos un pouco máis a fondo. Sí, a ver, despois hoxe, a ver, non estamos como outro día mirando seguido o chat porque parece que non, pero, o sea, é bastante complicado en plan manter unha conversación entre nós, máis falar con vos. Podemos sacar algún apunte, pero aínda estamos traballando nelo, chavales. Isto que está comentando de falan máis galegos portugueses que os de Ribeira. Eso é totalmente verdade. Bueno, no norte falan moi galego, os portugueses. Tamén Falan é moi galego, non? Tamén é verdade que ao final están en contacto directo, o sea, Claro. eu estaba comendo nunha terraza e sentía a falar as cociñeiras do bar de enfrente e estaba unha falando portugués e outra en galego. O sea, están ao final Xa, bueno, ademais que hai Man a man. unha migración diaria de xente rollo Claro. de portugueses a Porriño e Sí. despois de xente de Vigo a traballar ao norte de Portugal. Totalmente. Porque os solares son máis baratos, hai un montón de polígonos industriales no norte de Portugal. O sea, hai unha migración Sí, diaria sí, de sí. xente, tío, que, joder, eso é... Bueno, algo pasará aí, non? Quería continuar ca estadística esta por matizar antes que falaches de, bueno, de a porcentaxe da xente que falaba galego e así, non? Según investigamos aquí que o 30,84% da población de Galicia di que fala sempre galego. O 20%. O 30. O 30. O 30% o 20% fala máis galego que castelán. Pero falar dúas linguas. Entonces, Sí. eso, claro, poñen que o 50% das persoas en Galicia falan galego, pero realmente non é certo, porque ese 20%, É o 30, non? claro, ese 20% que fala galego e castelán, vale, din que falan máis galego, pero tampouco sabemos hasta que punto, porque se o cambian, Xa, como no teu caso, cal é o idioma que notas propio, non? O sea, cal é a Claro. túa lingua, non? ti, cal é o, o sea, ti, bueno, creo que xa dixeches, non é o Home, galego, sí. o idioma que notas propio. Sí, sí. A ver, mira, hasta é que antes pensei no, pero é que non estou seguro, pero, o sea, ti fijo, en plan, en que idioma pensas? O sea, ti galego. Claro, é que non teño, o sea, Claro, ti non xa, tens dúda. Eu quero pensar que é galego, non? Pero Pero podes variar. pero é que eso xa sería buguear a Matrix, non? Imagínate pensar en dous idiomas, o sea... Pero é bueno, totalmente viable, seguramente. joder, o noso colega Ricardo que fala francés, di que soña en francés. Claro. Buah, auténtica movida cerebral, Iso que, bueno, supoño que irá cambiando porque ao final ao estar tanto tempo aquí, non, ainda que fale francés, ao escoitar todo o tempo galego, todo o tempo castelán, e el a falar castelán diariamente, Xa. pois supoño que o chip vaiche cambiando. Sí, sí, sí. Pero claro, non sei no teu caso sabralo ti. se pensar máis en galego, en castelán, ou depende, igual dis, vale, hoxe que falei con Will, estou pensando no que falei con el e penso en galego. Xa. Pero igual, se falei con unha persona que fala castelán, estou pensando en castelán. Non o sei. Eu normalmente, Tipo ti. na miña mente, o único que hai normalmente é un pi... Sí. Un mono con platillos, sí. Creo cho ben. En inglés con subtítulos. Sí. Dentro de pouco, eso vai ser o futuro. Imos soñar subtítulos. Buah, Ti como ves as series? Así cambiando de tema radicalmente porque me sale de aí. depende, o sea... Porque me sale de dentro.
Al lado fondo dunha tristura aceda que me abrangue ao ver tantos patufos desleigados, pequenos mequetrefes en raíces, que a pura garabata xa non saben afirmarse no amor aos devanceiros. Falan... Bueno, que podría estar aquí recitando. Claro. Ves, é que despois cambiar o meu repertorio do castelán e diste, pero este home o que é un farsante. É un farsante, sí, sí. Está aquí, sabes, de postín. Ao final vai ser verdade que estamos solo por cargar cartos, ves? Dentro dun pouco deixamos o Bizum para donacións. A ver se lle aprendemos este home a falar galego. A quen? A ti. Bueno, a quen, hostia, sabes que doiche rollo ofendido, El micro de chuzos. Escoítase, foise. Espera. Que ver o... No, quedou pillado. A ver. Ahora, non? Ahora sí, non? Sí. É que, ben, non? É que este home é unha persona dinámica, non para. Estás todo o tempo en constante movimento. No, o que pasa é que ti queres me joder, déchame aquí o micro este que se desenchufa solo, joder. Home, porque de falar falo eu, sabes? Home, claro. Tan siquiera polo menos. De que estábamos falando? Pois mira, estamos falando un pouco de todo, do galego. Eu, se queres, contamos a curiosidade do día. Vale, dalle. Xa entramos en tema. Porque gustounos abrir aquí unha nova sección, El Home de Carozo, que queríamos traer todas as semanas unha curiosidade sobre Galicia. E collemos unha que nos pareceu interesante, que eu non sabía. Igual, ahora, sabes, veñen vídeos os listos todos e dicen... Mira, os collóns, o sea, imposible. Isto sabía eu desde primaria, desde casi antes de nacer. Vale, pode ser. Pero o tema é... Que no, imposible, tío. Bueno, mira que esta xente é moi lista. Bueno, eu sí que son moi listo, que no, que eu non sabía, joder. Bastante listo, Sí, no, sí que eres o que pasa bastante... é que son bastante esponxa, pero sabes bastantes curiosidades. Sí, pois esta non a sabía. Eu creo que unha cousa que nos pasa aos dous é que como que nos interesamos por un montón de cousas, pero non nos apasiona nada. En concreto, sí. Así, sabes, temos un pouco a personalidade moi multifuncional. E a veces penso, digo, joder, gústame moitas cousas, o sea, gústame tantas cousas que non sei o que me gusta, realmente. Sí. A ver, hai cousas que me gustan máis e menos, pero non me sei decantar. Non digo, wow, isto é o que quero facer eu na miña vida. É difícil. Ti non che pasa? Bueno, ti as vacas. Claro, a min, o sea, xa non é vacas, tío, a min... No, bueno, sí, joder, mola Cristo. Este ano fomos, en plan, fomos os colegas todos aí a ver vacas e tratores. Totalmente da curiosidade, retomámola agora, pero... Bueno, pequeno inciso, chavales, a ver, non é tampouco Por mira, a dinámica do... preguntando cal é a curiosidade, pois agora imos falar outro pouco do... Xa non sei que estábamos falando. Outro pouco de nada, corteixo totalmente. Da Semana Verde, da... No, do de gustos, non? De ambicións e tal. A ver, o sea, máis alá das vagas tal, o que sei, vivir no rural, tío, eso sería... Vivir no rural, no. Bueno, sí, no rural sí, pero vivir do rural. De alguna... Eu sei, tío, de algún... Eu que sei, pois se son vacas, senón unha veiga de maceiras, sabes? Pois eu que sei, algo así. Sempre a cando poñan a fibra. Nas aldeas. Nas aldeas. Bueno, porque non o contamos... Pero este podcast ahora mismo está grabado nun piso por necesidade, pero íbamoslo gravar nunha casa, o sea, nunha casa da aldea. Sí. Tiñamos un fondo bastante guai, cun xugo dun arado, algo moi interesante. O setup estaba da hostia. O setup estaba... Despois subimos algunhas fotos á Insta, despois... Sí, que é bastante interesante. Os inicios, sabes? Como levamos tantos capítulos, xa agora poñemos os inicios para que vexades o noso bagaje. E agora este setup é como moi clean, en plan, non hai casi nada e tal. Bueno, creo que subir algunha foto, en plan, pero bueno, sabes, pos colegas e tal. Sí, bueno, quedou... E tiñamos como un setup super saturado, en plan, había un montón de mierdas, o xugo, tal. Ao final fomos nos depurando. Pero que pasa? Que claro, non había fibra. E probamos a facer algún directo así e non era viable. Caían os FPS e tal. Eu digo en serio, o sea, parece moi así, pero que eu creo que a clave para que a xente migre realmente ás aldeas e se interese é ter internet bo. No. O sea, parecerá exageradísimo. Claro que é exagerado, cabrón. Pero que non che cargue, sabes, que non che cargue un vídeo en Netflix ou así, iso é moi desesperante. Bueno, pero hoxe en día hai prioridades así. Ora pagas o internet este de Elon Musk e xa está. E xa está. Canto era? 400 homes? Sí. Se queres ver as estrellas, tomas polo cu, porque só lo ves os satélites pasar. Non viches o revuelo todo que houve? No, por que? Pero en plan, tapan os satélites as estrellas. A ver, é que é un cordón de satélites, de centros de satélites, que ao final crea un montón de contaminación lumínica.
Xa. Os astrólogos é así, ou, bueno, a xente que tamén desde a casa, imagínate, que tes un telescopio e estás interesado na astronomía é así, que deixabas un montón porque que non se vía nada cando pasaban, o sea, Xa. imagínate que che cadra unha hora de que estar loco, porque, eu que sei, bueno, tes Iso é algún un- tipo de tara e queres estar así falando ben dos astrónomos. E tes algún tipo de tara e queres ver unha estrella concreta nun momento preciso. Pasa o cometa Halley. Buah, pero E eso dis- xa é máis de locos, hostia, pasa cada 72 anos, creo. E sacas o teu telescopio aí que che costou unha pasta, todo guapo, e de repente empezas a ver pasar un montón de luces, así. Un ar de luces. E está chulo, pero claro, non é o que quería ver. E diste, vou a Estados Unidos e cargo-me este tío. Buah, tío, cada vez, en plan, a realidade se torna máis, en plan, no puto ciberpunk, en plan, vamos, Sí. xa nos arrebataron a libertad, en plan, porque agora temos que traballar sobre... O micro, pera, outra vez o micro. Hostia, tío, pero non te toquei. Non, tens que enchufar e desenchufar. Sí. Non, non. A ver, espera. Tampouco. Aí estamos, espera, vamos. Calma. Non. Aí. Hostia, pero que locura, tío. Pois joder, que non lle estou tocando. Te lo prometo, non estou intentando sabotear. Vas ter que falar así baixiño Para que non se desconecte. que non... Si soplas moi fuerte, explótalo. Hostia, tío, no primeiro Sí. programa saleu todo perfecto. Ahora, bueno, uns pequenos fallos técnicos. Son cousas do directo. Ten que ser así, todas as empresas teñen os seus baches. Sí, home, non pasa nada. Bueno, iremos que curiosidade, porque Veña, é que dalle pa esta diante. xente xa Solo iba a criticar un pouco máis ao capitalismo, o sea que... Podes seguir, No. permítocho, deixoche este paréntese. Elon Musk. Que opinas? Chúpame. O sea, Chupa. chúpame como ofensa. O Sí. sea, eres asqueroso. Sí, ti crees? Home, sí. O sea, Ti que... non respeta a ningún empresario. Bueno, a Sí. ningún empresario que se nutra do traballo de outros. Así son eu. Deixámoslo aí. Sí. Punto de aparte. Curiosidade. Porque non é galego. Ese Elon Musk fora galego? Tampouco. Bueno, sería Amancio. A min Un Amancio... rollo, claro, sí. Pero Elon Musk ten Sí. o rollo ese de un pouco de aventurero, de Sí, de vou facer o que de me- malo de película, de genio loco. a que Sí, me un chupa os pouco huevos. ten claroscuros. Sí, pero logo é un asqueroso. Outro máis. Sí. Un asqueroso. Bueno, dalle. Daremos dito a curiosidade hoxe ou o que vos parece. O tema que me quedei bastante loco, con isto. Que resulta que a primeira viaxeira da historia que documentou os seus viaxes era galega. Sí? É a primeira Desarrolla aí. é a primeira muller en documentar un viaxe, que foi no siglo IV. O sea, bastante impresionante. Bueno, xa estaba aquí facendo... Era unha pequena cousa. O tema, Sí. que fixe un viaxe de máis de 5.000 kilómetros. Mira, desde o ano 381 ao 384. Que bueno, o rollo é que empezou na ascensión ao Monte Sinaí e conta a súa volta a Galicia, bueno, a Galicia daquela. Buah, é que é unha locura, tío, en plan, unha viaxeira que relatou os seus viaxes do siglo 5 ou 4 que era. Do siglo IV. O sea, do século 4. Unha bloguera, chaval. Sí, a primeira, o sea, Lethal Esa- Crisis do século 4, Esa estaría no podcast de Lume de Caruzo. Buah, ademais, joder, o sea, cruzar un continente no século 4 non creo que fora moi... A ver, 5.000 kilómetros no ano 381 é bastante increíble. O relato máis antigo que temos de viaxes escrito por unha muller en España. Que locura, É que é moi gore. Bueno, isto, o sea, eu xa o sabía en plan, bueno, porque isto Bueno, fixamos un guión. ahora sí. Pero é que sigue sendo o sea, moi sorprendente. Moitísima calle, pero totalmente eso sí que é ter calle. Sí, Aparte, unha muller naquela época. Sí, no. Xa non é cuestión de, é que naquela época hasta se vía mal que as mulleres escribiran. É que viaxara sola e escribira o seu relato do viaxe é unha cousa que diste, bueno, ahora eso, Joder, bueno, eso importa unha merda. E fixo Ahora solo mismo, en 3 anos, tío. Pero é realmente increíble. O sea, Sí. parece unha cousa que se fala pouco pa importancia que ten. É raro que non se sepa. De feito, buscando curiosidades de Galicia,
as primeiras que che aparecen son cousas de... Imagínate, tipo, pois en Galicia está o único faro, bueno, o faro máis antigo en funcionamento do mundo, non? É a Torre de Hércules. Que é a Torre de Hércules. Cousas dese tipo, que a ver, son interesantes, pero Xa. a nivel social, a nivel personal, a min esta noticia pareceme... Ninguén sabía isto de... Como era? Egina? No. Sí, Egeria. Egeria, estaban preguntando que documentou. O sea, por documentou os viaxes. Sí. O viaxe desde a subida, desde a ascensión. A ver, ela foi Sinaí hasta Constantinopla e despois a volta a Galaecia. Buah, é que era, o sea, era romana, non? O sea, sería, supoño. Supoño, ou tería influencia. Eu polo que vin así por encima, claro, era ao final unha persona de clase pudiente. É que Home, claro. Sí. Buah, é que a ver, cruzar eso, facer esa animalada de kilómetros naquela época, o sea, o que tuvo suerte é que non a devorara un tigre, sabes? É que tuvo suerte de calquera cousa. Ti imagina, volvo ao mismo, unha muller naquela época. Sí, o sea, que animalada. E non se sabe nada, o sea... Pero pudo viaxar esclavizada, di. Alguén conocía? Xa só se sabía escribir. Bueno, daquelas escribirían, bueno, sí. A ver, é que estamos falando de que no ano 1800 en Galicia ou do 1700 estaba mal visto que unha muller, de feito non se podía, o sea, unha muller non podía publicar un libro, publicar un texto. Moitas veces tiñan que publicar co nome do seu home, do seu irmán. Pero, tío, estamos falando do ano 384, xa, o sea... É que se pensas non ten sentido. Publicar xa é unha palabra algo, en plan, rara, o sea... Que supera escribir, o sea... Pero xa non porque fora muller, porque era unha, o sea, daquelas que sabían escribir os políticos, xente moi pudiente, igual os cargos militares moi altos, e xa está. Ainda a xente moi influente, porque tiña que ser influente, o sea, tiña que ser unha persona, pero iso, ainda sendo influente, solo polo feito de ser muller, é que non lle deixaban. Sí. Home, eu non estou moi posto en sociedade romana, pero... Por iso hai que continuar aí, entendes, o arraigo galego, porque temos aí un gen que, bueno, ahora o gen que temos xa a saber, tenemos mezcla de 2000 bueno, pero que o gen, ao final, os gens non son nada, tío, é todo cultural. Sí, a ver, claro, o sea, ao final é un pouco de, non, para meter así un pouco de fit. Os ártabros. Bueno, ela sí que podría dicir, bueno, se cadra non, pero máis que a nós que dicir que tiña sangre celta no século IV. Home, non sei en que ano foi a conquista, o sea, de Hispania, non? Galicia debeu de ser dos últimos, non? Supoño que empezaría, digo eu, por lógica, porque empezarían polo Mediterráneo, romanos cara a Galicia. Sí, que máis lle costou conquistar, entonces supoño que... Sí, que de feito Galicia conquistaron despois da batalla do Monte Medulio, non? Pero sabes, non sei que Castro era. O sea, xa tiñan... Sí, claro, xa o tiñan que ter de antes. Claro, tiñan que ter de antes e tiña que ter ao final todo moi ben falado. Sí, porque a tía esta non creo que fora harta, claro. Claro, xa lle arriscaba bastante con escribirlo e publicarlo como para arriscarse cos políticos da época, entendo. Está aquí o chat tardendo, Me cago en Dios, é que é sempre, tío. O sea, vamos a ver. Ahora xa, home, non sei... É que é un puto asqueroso, tío. Claro, a ver, é que isto... A ver, isto radiofónicamente... Claro, que en escoito en podcast tampouco non se vai entrar moito. Bueno, pero digamos chavales... que temos un pequeno problemilla no chat. Que andan aquí facendo mal. É que o de sempre, a ver, non pasa nada porque, joder, chavales, agora en Spotify, cando se suben os podcasts, védenos en Spotify, súbense cos vídeos. Que eso dixeches, Muti, que eu non tiña... Sí, a min, de feito, chama moitísimo a atención, porque, o sea, que quere competir con YouTube? No, pero solo será a nivel de podcast. Buah, tío, Spotify funciona guai, en plan... O formato, a interfaz, parece me apoia. A mí é unha plataforma que me gusta bastante. O sea, sobre todo, eu que sei, vas a traballar, vas no coche. Xa. E vas poñendo algo de fondo, parece moito máis cómodo que igual nunha plataforma máis de vídeo convencional, que se che pode cortar se bloqueas, que... Xa, sí. Bueno, non terás por aí algunha anécdota que contarnos? Bueno, me podo... Así de... Porque... Teño moitos. Porque fora de cámaras eres bastante travieso. E tes unhas cuantas anécdotas que me parecen interesantes. Pero de vivencias personais? Sí.
Pero, a ver, por onde Algo tiramos? que se poida contar. Home, que se poida contar... Eso, canta claro. Canta claro. A ver, non sei, así en frío... É que claro, sin involucrar, A ver, ti que fixeches? sin involucrar empresas, sin involucrar historias, é un pouco difícil, non? Bueno, eu empresas eu acabo con Ti todas, tío. acabas, é que estás a fitunfiera, A ver, ti, Que iba a dicir? que tal che foi esta semana? Contame, parlábamos un pouco co chat. Que tal me foi esta semana? Pois, a verdade é que esta semana sin moita novedade. Pa semana, de feito, ímonos largar a Asturias, que É verdade. a ver, eu vou a Asturias solo para comparar. O sea, eu non viaxo por gusto, nin para disfrutar o sitio. Eu viaxo para comparalo con Galicia e dicir, "Buah, aquí está unha merda." Sabes, eu chego ali e digo, "Por que veño aquí se total é moito máis bonito? Vou comer ali, non, agora vanme poñer o cachopo e digo, "Mas este viste fai no miña nai." Sabes, non, Sí. eu solo por comparar, para reafirmar que onde vivo é a hostia. Va, que Que conste... che parece esa filosofía? Nos fai pouco fomos a un viaxe en Cantabria. Sí. Eu, o sea, Bonito sentimiento, Cantabria, teño que defender. o sea, Cantabria é máis bonito que Galicia. Polo menos está todo máis... A ver, pero hai unha cousa que o feísmo galego Xa, bueno, dálle que é así propio da nosa cultura, porque xa, eu vexo sí, Cantabria e digo, va, estos son os Sims. Sabes, Sí, que ten un pouco esa Aquí tal. chegou Está todo al- tan bonito, tío. A ver, esas tablas así, sabes, esos balcóns, todo ben postos, todo ben pintado. Eso non é real. Pode ser, mira, non O- é algo máis bonito, é algo novo. Claro. Pode ser tamén, Pero bueno, a A min min en gusta- xeral pareceume como eso que non había ese feísmo que hai aquí, joder, porque aquí A hai... min gustoume, o sea, a min é que me gusta, sabes, ir co coche e tal, a mirar para o lado e ver un cerrado que o portal é un somier, ver unha casa de ladrillo, Unha escombrera nunha uralita pegado Claro. a un galpón vello de pedra. A min iso parece interesante, porque dalle vidilla, non te aburres. Ti vas Sí, por sí. Cantabria, ao final chega un punto que che dá o Todo sono. casas arregladas, xardín de puta madre, eso é pa nada. Diste, isto é real. Non... Bueno, hasta certo punto Falta creo que de tamén alma. está un pouco... Bueno, a ver, o que pasa en Cantabria... Bueno, que xusto Cantabria é iso, en plan, Cantabria ten, pois, tamén moita influencia do País Vasco. Seguro que moita xente ten a segunda vivienda en Cantabria, e, joder, o País Vasco é a zona máis potente de España, económicamente. Xa. Entón É que- tamén hai moita máis pasta aí metido. Poñer azulejos de cociña na fachada. Iso Buah. é unha herencia que nos veu de Portugal que fixo moitísimo mal. A Sí, verdade. sí, sí. Buah, eu... Non me dou conta ahora si... Home, fijo, algunha casa que teña... A miña casa, hasta non hai moito, Tiña azulejos de... estaba totalmente chea de azulejos. E por un lado era azulejo azul, Hostia. que podía perfectamente poñer un váter fora. Bueno, por exemplo, a casa dos meus abuelos, o sea, era unha casa de pedra, pero ahora, sabes, bueno, agora, eu sei, eu Xa. nunca a vin de pedra, sabes, Sí. pero é todo, está toda rexuntada de cemento, joder, sabes, antes se cadra ter como es unha casa cunha fachada máis lisa como de cemento, tiña máis estigma que ter unha casa de pedra arreglada, e agora é ao revés, en plan, a Sí, pedra é a polla, tío. Ahora volves a levar a pedra. Que pasa? Que houve unha época que a xente empezou a flipar, e sobre todo creo que nos 90, 2000 foi como unha época de Foi o boom da casas construción tamén, sí. tipo colonial mal, de, sabes? Hai casas super raras que teñen como torreóns redondos pegados á casa, e mezclan estilos extraños que diste, vale, teño aquí unha columna, unha columna tipo colonial, meto un torreón arriba e de repente ten un cacho de azulejo e outra torre de pedra. Ou en plan que sea de pedra do país a fachada e o techo, o sea, o tellado de pizarra. Sí, sí, sí. Eu facendo un trozo do Camiño de Santiago vin, é que non me acordo agora a zona, o nome como se chama, pero bueno, vin unha casa que se chamaba Villa Irene, era rosa prácticamente e tiña forma de barco. Era unha E casa. a que me refiro what con the forma de fuck? barco? Era, é que claro, sei moi pouco de náutica, pero tiña como a base do rectangular e despois iba subindo por niveles, a nivel barco carguero, e tiña como mástil e todo unhas antenas grandísimas que metía pánico. E claro, ao lado vías unha casa de pedra e decía, sabes, que é isto? Que fai isto aquí? O sea, a quen lle pareceu boa idea Xa. facer unha casa como un barco? Unha boa premisa estética. Sí, e pintala de rosa.
E aparte que tiña que ter os cartos para facer esa casa, porque era unha casa Sí, enorme. no, que seguro que valía un montón de pasta. Seguramente. Bueno, entramos un pouco ahora a debatir co chat. Dalle. Arriesgámonos. Tío, Porque mira que esta xente... aquí baneouse unha persona. Sí. Desbaneouse. Sí. E vais a volver a banear. Sí. Porque é un puto Porque estáse pesado, portando tío. bastante mal. Veña, dámoslle unha oportunidade. No. Se dá, a ver, se nos dá... A ver, a oportunidade vai ser que complete este programa. Se nos dá un Este tema programa, de... este episodio. Se nos dá un tema Para o de siguiente debate... non vai estar fijo, vamos. Pero, veña, va. Bueno, se nos dá un tema de debate se o interesante defendes ti- que non sea político, Que é un pesado, tío. a ver se é capaz... Repito, se nos dá un tema de debate interesante que non sea político... Es que Lenin Aguantamos. Power, dejadme seguiros vos e me callo. Que no, sabes, que non ter ningún poder, o sea, non podes exigir nada. El efecto de los villanos. Que é un pesado, tío. Eu está... Moi galego eso, Estános dicindo que Buah. un aquí que eu estaba deitado nun rolo de erva seca esperando a que o baneide. Tío, eu cando era pequeno, en plan... Que picaba iso, madre mía. Fuá. Dios, as cousas que máis me gustaba facer era rollo ir á abeja onde tiñan meus abuelos guardados, sabes, o silo. Entramos nos labores do campo. Parece un tema interesante. Pois, sí. Sí, veña. Pero bueno, eso, que cando Chique, era pequeno, tío, das cousas que máis me molaba facer era eso, pois subir polos silos, tío, e saltar dun pa outro, Sí. Sabes, estar así en bucle como... Que sei por que facía eso, pero saltando, tiki. Despois levantabas os pantalóns, tiñas as pernas todas rozadas, picaba que metía pánico. Cando había así. dous cerca, collía e puñíame, sabes, así facendo Sí, forza sí. contra eles. En plan, e quedaba no aire, tío, eso, buah. Cando eres pequeno, tío, con que pouco eres feliz, Sí. Que eu literalmente, a época, bueno, que é isto de que tamén falamos no primeiro programa, non? De que a nostalgia é adictiva e tal. Sí. Pero, tío, cando eres pequeno, tío, acórdame de pasar, pois eso, os braos na aldea. Sí. Pois eso, tío, pois vas cas vacas, vas saltar nos rolos, despois bañaste ali no pilón da agua. Bueno, a ver, eso xa é máis tal. Sí. Pero, bueno, eu que sei, calquera mierda que podes facer na aldea. Tío, era... Buah, botarlle as galiñas, que sei, tío. Va a desarrollar un pouco de imaginación, non? Sí, tío, despois Que creo collías que calquera carallada e facías calquer mierda, tío, eras o bicho máis feliz do mundo, tío. Eu acordame unha sensación que me flipaba, que era ir á erva seca, coller alpacas, non Sí. encher o tractor, é iso, que en sí é un traballo de merda, teño que dicilo, porque, Xa. porque ao final faise no Chupando peor día sol, de calor, sí, a no peor brao. hora, unha Polvo. pica todo, eso, metes un montón de polvo, pero montar o tractor, atalo, non, atar as alpacas no tractor, subir á cima e ir alá arriba no tractor, Era a polla. Ou Subido. pasar do remolque para encima da Sí. cabina, era a polla, sí, andando, eso era rollo de peli de Soy el rey del mundo, Buah, é Eso que era moi increíble. Eras, tío, o máis feliz. Bueno, ademais, por exemplo, eu, que a min, sabes, mólame a Cristo os bichos e tal. Sí. Pero rollo, eu que sei, cans, gatos, todo, sabes? Eu todo o que pudera querer, tiño. Porque Sí. aquí, tío, É que na sí, casa sí. dos meus abuelos había de todo, o sea, pero unha puta fauna, todo o que quería, tiño. A mí parece moi... Era ultra feliz, tío. De feito, pareceme interesante que todo o mundo pudera vivir eso. Xa, Para ver un pouco ese lado, porque por moito que cho conten, sí, non sí, o logras entender, non logras empatizar. Lin aquí de reollo, vamos lle dar a oportunidade, creo eu, non? A quen? A este señor do chat, que se estaba portando mal. Ui, pesado. O sea, que opinamos do efecto que teñen as series como Dahmer na sociedade? E a xente mitificando este tipo de personas. Bueno, eu creo que nese sentido... eu non vin Ainda Dahmer, que o diga de coña, pareceme interesante o tema. Sí, home, sí que é. Non Pero- a biches a serie. No, pero eu polo que vin de, sabes, de xente que sí que a veu e tal, que como Sí. que é bastante respetuosa en plan rollo cas víctimas e tal, que non ten escenas moi gráficas, porque ao final, sabes, algo pois que é tan como, joder, en plan, un tipo que comía xente, que cojones. Sí, a ver, eu creo que Pois eso, que non ten escenas gráficas por eso, polo morbo, sabes? Non é morbo por morbo, No. está contando unha historia pois, da mellor maneira que podrá. E de feito, bueno, outra cousa que tamén vin é que a historia contase desde... Ti víchela? eu empecé a ver, vin varios capítulos, pero faltame unha parte. Pero en plan, a historia contase Sí. desde o punto de vista das víctimas, non? Sí, a ver, ao principio empeza un pouco enseñando como... que non o vin todo, entón tampouco podo ter unha opinión formada, pero
enseña como el capta a unha víctima, a mete na casa, e despois a víctima se dá conta de que vai matar, ve cousas moi extrañas, escapa, intenta chamar á policía, bueno, así un pouco, esa é a trama. Sí, ves un pouco desde o punto de vista da víctima, pero vai cambiando. Non lle dá o protagonismo todo ao asesino, como fan algunhas outras que é o que fala un pouco de que a veces hai algunhas series que o mitifican un pouco porque o poñen totalmente desde o punto de vista do asesino. Entonces como que empatizar máis co asesino e chegas a pensar que non era tan mala persona. Digámoslo así. En plan, ninguén mitifica, eu creo, pasa máis con Narcos e así, é que Narcos, joder. Con Narcos tío, eu cando vin Narcos, tío, e iban matar a Pablo Escobar, estaba en plan, dalle, cabrón, corre, cabrón. Sí. En plan, eu dicía, joder, este tío é... Fariña tamén. Con Sito Miñanco. Fariña é unha gran serie. Pero eu creo que un Fariña e Sito Miñanco sí que ten que estar moi, o sea, moi posto para ben, porque, joder, é que Sito Miñanco en Fariña é Dios. Claro, joder, cando aparecen os sicarios colombianos, defende a xente, no, que isto na Sicilia, que non se mata nada, e non sei que, o sea, como se fora un puto grande. O mellor o mellor é así en realidad. Claro, pero aí tamén poño como que a xente non lle colleu moito cariño e o defendía moito porque levou riqueza a esa zona e enfatiza un pouco, que na miña opinión enfatiza un pouco a desgracia que pasaron moitos dos xóvenes polo consumo ao final de cocaína sabes, que ao final blanqueano moito porque interesa na serie, non? Que ti empatices co protagonista para que a vexas. Porque se non empatizar nada, non te importa un carallo. Bueno, a ver, hai personajes bons e malos, en plan, porque o sea, Fariña vai non só de Sito Miñanco, vai de feito, os Charlín tampouco poñían... No, Charlín, me cago en Dios, o vello chaval poñeno como... Está seguido mal, o sea, anda a patadas cos fillos, é un cabrón. Da imagen que puxeron del. Sí, pero porque non debía ser moi lejana da realidade, me parece a min. E despois o Ubiña, que así que é un puto grande, ten canal de YouTube, é de Dios. Ese sí que dou un giro á súa vida, Tío, pero joder, o Ubiña, tío, eso, enchufaron, meteron aí na choupela por traer uns canutillos, joder, eso... É verdade, eu non matei a nadie, eu non lle puxen a pistola na cabeza a nadie e lle obliguei a fumar un porro. Bueno, a ver, claro, pero eso... Xa entramos no dese legalización... Eso xa é outro debate. De feito, tamén están dicindo aquí, non, da xente que pon un pouco ao mesmo nivel a marihuana, da cocaína e de... Tío, nin a cocaína é a muerte. O sea, non estou facendo apología da... Consumí de todos. A legalización da cocaína e tal. Pero bueno, eu sei. Hai drogas que sí que, joder... Va, a ver, crack, heroína... Partindo desde cero. Que opinas do consumo de drogas? Eu metería incluso alcohol, tabaco, metería todo. Que opinas do consumo? En que régimen o meterías? En plan... Eu metería en que todos son drogas. Ao final, por exemplo... Pero eso xa está regulado, por exemplo, o alcohol e o tabaco, ainda que sean máis legales, teñen uns impuestos por eso, porque son drogas. Pareceríache ben que legalizaran o resto, se todos son drogas? A marihuana, sí. O LSD, sí. O MD, MDA, tamén. A cocaína, no. Por que motivo? Porque os anteriores sí e a cocaína no. Joder, me cago en Dios. A ver, falando en plata, cabrón, porque porque non é o mismo, sabes? Pero realmente da xente, o sea, mira, da droga que máis xente morre en España é o alcohol. De todos os que che dixen anterior que se tiñen que legalizar, teñen efectos terapéuticos. Xa só por eso... Pero iso podelo dicir, para min... É que claro, sabes, a morfina, por exemplo, non. Pero a morfina é heroína, tío, é opiáceo. É que iso é unha excusa, para min é unha excusa un pouco heavy. Pero a morfina engancha a Cristo, Pero entonces é como se dis, é que o alcohol ten un efecto social moi grande que eu para socializar teño que tomar alcohol. Entonces se non tomo alcohol, non socializo e perxudícame na miña vida diaria. Entonces ten que ser totalmente legal e teñeme que deixar consumir o que eu queira. A ver, é que realmente o alcohol é así, ti podes consumir o que queiras. Pero, o sea, pensando en frío tenche sentido. Realmente, o sea, porque daste conta da cantidad de persoas alcoholizadas que hai en España, da cantidad de problemas que trae a seguridade social, ao sistema sanitario. É moi grave. Que pasa? Que témolo tan normalizado desde o principio dos tempos que todo o mundo bebe e de que cando sales tes que beber, de que cando vas a tomar algo bebes, que é unha droga tan común que xa se normalizou, non se ve como unha droga. A ver, sí e non, o sea, o que decía antes, por eso teñen uns impuestos extra, en plan, porque, joder, xa se sabe que eso despois repercute pois na seguridade social, porque a xente, sabes?
jodes a salud e tal, e está claro que, o sea, ser alcohólico ten que ser unha auténtica putada, Sí. porque ti se estás enganchado a heroína, encerraste 2 días na casa, pasará las, bueno, 2 días, a os que sean, nin puta idea. Pero bueno, intentaste desenganchar. Bueno, a heroína concretamente creo que é a peor. Home, O sea, claro, no sentido bueno, de... é que puxen Claro, o igual exemplo puxen máis peor gore, exemplo, o porque exemplo máis claro, de é feito. como o que máis engancha é o máis difícil de desengancharte. Que sí que pode te matar o mono de heroína. Pero eso, bueno, claro, Claro, joder. entonces... Vamos a decir, a adicción a calquer tipo de droga que A non sea MD. o alcohol, o MD, o que Por sei, ejemplo. calquera mierda. Sí. Sabes, eres adicto a eso, bueno, en plan, intentaste desenganchar, bueno, iralo levando, pois o mellor que poides. Xa. Tío, eres alcohólico, ves camións de estrella, anuncios de ron, no super podes comprar todo o que queiras, sabes? Pero aparte... Nese sentido sí que ten que ser jodido por eso, porque é algo que o que podes ser adicto e que te podes encontrar, sabes, que podes acceder a él moi fácil. É máis, creo que é algo que che altera a personalidade. Realmente, Eso a depende min como lle pareceme dé a o cada peligroso. persona, non? Claro, é esa a cuestión. A min parece moi peligroso. Sí. Ti unha persona, por exemplo, que fume marihuana, non? Podeste tranquilizar a xente máis ou menos ou relajarte o que ti queiras, vale? Xa, non- Ou se te flipas moito, pois... Home, non sei. pode che dar un brote psicótico se fumas un canuto, Bueno, pero todas as drogas teñen ese risco, claro, non? bueno, Pero realmente o ibuprofeno ten efectos secundarios tamén. Tamén, Sí, pero sí. realmente o alcohol despersonaliza moito, porque podes tornarte nunha persona totalmente distinta, sin darte un brote psicótico. Hai xente moi calmada, moi normal, digamos, que cando bebe volves agresivo ou podes te volver máis simpático, pero tes ese riesgo de volverte agresivo, de volverte, non sei, unha persona que non se entera de nada, que non dá razonado. Realmente, o sea, ten aí como unha queima de neuronas super grave. Bueno, eso, aí o debate, hai xente que pensa que o alcohol che cambia, pois eso, como moito a personalidade e tal, e hai xente Sí. que joder, no, que pensa que aínda que estes moi che borracho, fomenta o- aínda que estes moi borracho, nunca vas facer algo, sabes, que sobre Xa. non faría, sabes? Sempre hai como tes esa posibilidade dentro, sabes? Iso é algo interesante. Eu teño as miñas dudas, a verdade. O sea, teño... Home, é eu algo como interesante. consumidor habitual de alcohol, A ver, claro, creo que, non sei, nunca fixemos nada, pero é difícil ver unha persona xa chegar ao nivel de despersonalización, de volverse loco e facer algo que nunca pensaches que faría. Pero a ver, bueno, a min teñome pasado auténticas paridas, pero Pode quero ser dicir, surrealista, pero- claro, nunca me pasou algo que diga, joder, non me vexo nada anécdotas reflejado máis ben nesto. de- Sí, claro, sin de máis. Sin máis estaba trascendente. borrachísimo e caín polas escaleras de rota, bueno, Claro, lo pues que vale, pasa, sí. sí. Tamén podías caer sin estar borrachísimo, pero... Sí. Nese sentido, é que, o sea, vexo como menos peligrosa a marihuana, por exemplo. Vexo unha droga que é moi pouco inofensiva ao lado do alcohol, Sí. por exemplo, que está totalmente normalizado e hai xente que lle parece fatal. No, e o alcohol algunha xente sí que lle, en plan, Sin eu saca ser o lado fumador, máis o sea, violento. digo que, non sei. Si, no, a marihuana como moito, posta a dormir e comes un kilo de churrasco e como adiós. Tal cual, Azúcar. o sea, vale que a largo plazo pois tamén poden surgir outro tipo de problemas, pero é que por comparativa despois o tema de legalizar ou non. A mí Nah, pareceme super marihuana complicado. sí, A mí pareceme super complicado. E o en MD general. e o LSD Bueno, tamén. claro, o sea, non me refiro a marihuana. Se está legalizado o tabaco e o alcohol, eu legalizaría a marihuana, pero 100%. Non lle Vale. vexo sentido que non este xa legalizado. É que isto De sona feito, xa é un movimento recurrente, creo eu, que... Sí. que Bueno, todos os por países aí. están legalizando. Sí. Pero en sí, a mí pareceme, o sea, non quero sonar nada liberal e tal, porque isto é como un discurso moi liberal, pero hasta certo punto pode coincidir no de que quen é o Estado, sabes, para prohibirche a ti na túa puta casa. Matarte, se queres. Claro, joder, me cago en Xa. Dios. Sí, pero ao final o ser humano é un pouco, sabes, se queremos formar unha sociedade un pouco Xa, civilizada, sí. hai que ter un, bueno, é a miña opinión. Sabes, algo de papi estado ten que haber. Sí. Porque senón nun mundo moi idílico, non, no que todo o mundo se controlara e quedemos os dous e tomemos unha cerveza, nos metemos unha raya, imagínate. Un día. A mellor tarde da miña vida. Vale, guau, flipámoslo, xa está. Hasta dormir nada. Claro, joder. Pero eso non pasa. Realmente hai Bueno, personas sí, que pode, home. hai personas que, a ver, hai personas que poden controlar moito. Pero tamén hai personas moi obsesivas que realmente é peligroso que Claro, que anden bueno. con ese tipo de sustancias. Entonces, pareceme ben que Hai se xente que limite. ten tendencias a adiccións, o sea, que eu creo que vai máis Sí. alá da sustancia en sí, en plan, eu Sí. creo que é algo que tes, é que se non é o alcohol, ao mellor é o xogo,
o sexo, Sí. Sempre vai outras haber algo. drogas, que che vai facer un clic a tomar polo Que culo. vas, a ver, claro, despois dis que vas prohibir todo, Que opináis de la Guardia Civil? Oye, pois, mira, falando así de vivencias personales e tal, Sí. hubo unha época na miña vida que, en plan, en 3 anos, registraronme 3 veces. Sí. Por qué? O sea, a mí nunca me pasara antes desa época, en plan, foi cando empecé a estudiar en Iso foi Santiago. cando rapache o pelo, puxaches pendientes, un estigma físico, social. Eu penso que sí, É que, claro, No, pero, o sea, non foi xusto nesa época, foi cando eso, pois cando iba a estudiar a Santiago, non? é o tema de este dá o perfil, Sí, creo eu, non? Sí. O sea, é un pouco heavy, pero é así. De feito, Realmente é unha das así. veces, bueno, non me pararon a min solo, pararon a un grupo e un dos que está no chat pillaron unhas cousas malas e empapelaron, non? Malo, culo. Sí, pero, joder, é triste en sí, non? Porque que teño perfil de drogadicto, o sea... Claro, é que ao Eu final... estou bastante sanote, o sea, estou gordo, tal, se me faltaran os dentes, se tuvera anoréxico. Pero claro, se tes un corpo fit, bar de traxe e falando por un iPhone, probablemente non che pararan para mirar se tes María. Se levara mocasíns claro, e unha camisa, eso non me paraban. Igual me collían o pollo que levaba eu, non me poñían a multa e metían eles. Que pasa? Que aí despois depende de hasta que punto é unha cousa de que te pararon por estadística ou de que te pararon por desconfianza de... Por estadística no sentido de, vale, este perfil de vestimenta, digamos, suele coincidir máis, ou se te pararon por unha cousa xa máis ofensiva, de decir, este tío ten mala pinta, rollo, vámolo... Tío, pero por que tens que juzgar a nadie pola súa estética hasta certo punto? Pero por iso digo, ao final igual te pararon por un tema, bueno, xa pensando ben, facendo de abogado, ben, e tal. Tuveronme que parar por estética, collón, sabe, a ver, joder. Pero igual, digo no sentido... Tiña a barba máis larga, explicando. pendientes, creo que tiña moicana e todo, unha vez que me, bueno, pararonme varias. Claro, pero igual no sentido de, nós temos este baremo, non? Este tipo de perfil suele coincidir máis con xente que anda con esos temas. Igual é por iso, pensando ben. Non a mala fe. A ver, que suele ser. Mira, si metiéramos 50 rayas en un puto baño non pasaba nada, literal, pero como é porque sea ao que gastan eles, pero como fumas canutos, bueno. Noticia moi heavy que salira aí atrás no Parlamento Británico da cantidad de xente, o sea, de dar muestras de trazas de cocaína en casi todos os baños. Sí. Lores e comunes. O sea, por quen estamos gobernados. E despois proíbenche a marihuana, mentras se meten rayas no baño, os mismos. É moi curioso. A ver, eu hasta certo punto, o rollo referente como a clase política, bueno, quero dicir, a xente que está como nos gobiernos e tal, eu tampouco vexo en plan como un exemplo de, sabes, de nada que teña que ter un comportamiento e un ejemplo, non? Claro que debería, pero... Non é. Pero, sabes, tampouco son nada especiales. Ao mellor en 4 anos non están, o sea, importame unha mierda, sabes? Pero, bueno, polo menos entendo que a representación dunha zona, dun país ou do que sea, sí que deberían ser as persoas máis válidas e que deran mellor exemplo. Ou polo menos, se das exemplo dunha cousa, sígueo. Non me digas que eu non podo consumir, que me teño que portar bien. Xa, sí. E vai as tía te metas 4 rayas no baño antes de salir a falar diante de todo o mundo. Claro, iso é ao que me refiro. Por eso mola a izquierda, joder, porque porros, pa diante. Traballar, o xusto, é necesario. Bueno, que hai aí polo chat? Avisaron exclusivamente en Inglaterra que non se podían levar cocaína a Qatar, que estaba penado con pena de morte ou algo así. E en Tailandia, joder, chaval, líchelo en castellano, xa che iba a contestar en castellano, non? No, li nun galego, estaba lo lendo, li nun galego, traducino simultaneamente. Hostia, que nivel. Eu son como a traductor de Google, entendo. moi ben, que locura. Flipache. Tío, agora estou vendo o chat en castellano e xa me está empezando a cruzar o chat, o chip. Joder, que hostia, estou loco, Bueno, eso é outro tema para falar largo e tendido, pero igual outro día. O de países como Qatar. O de, sabes, facer... A ver... Estamos defendendo... No, pero quero dicir tampouco é que sea un tema tan extenso. No, é para non salirnos tanto, sabes, un pouco. No, pero bueno, seguimos ca temática das drogas, tal. Ao final quedan nos 1000 temas tamén aí metidos. Bueno, pero joder, é a naturalidade do podcast. Está claro. A ver, tampouco non somos o proxecto de Xurxo Salvaxe. Non, home, somos bastante mellores. Xurxo Bravo. Buah. Tío, un día vou preparar aí un guión que
que vades flipar. En plan, o que pasa é que ten que ser moi visual, porque quero facer como unha review de memes, tal, pero vou desmontar a Xurxo o Bravo, Estás, sí. O sea, a min o podcast gústame, pero tamén o sea, non me gusta que sea un puto cuñado, porque que é un puto cuñado, tío, pero o sea, a ver, a min moito, o sea, pasas. A min gusta moito o formato. A min tamén, faino moi ben. Gusta moito como fai, estou de acordo con ele moitísimas cousas. Que di, a veces pasas un pouco, sí, pode ser que se pase un pouco de cuñado, é moi, a veces é moi de meme destos de sí, mentalidade de tiburón, a veces é como moi recurrente con certos temas que en plan, é como que se intenta disimular que non está pensando a cousa que, non sei, é un personaxe un pouco extraño. A min gústame, en xeral. Eu creo que a veces solta cuñadeces e intenta justificalas. Eso. E queda en plan moi raro, tío. Sí, queda moi raro, porque é o que realmente, sabes, venlle así de primeiras o que realmente pensa. E despois intenta disimulalo un pouco. Tío, unha parida pode decir a calquera, joder. A ver, el faino genial, o sea, el falando, entrevistando, comunicando e tal, a mí pareceme goz. Sí, a ver. Non me parece goz que sea o meu tío de 55 anos co petillo na boca despois de comer, tomando café e dicindo animaladas. Xurxo o Bravo. Sí, a ver, aparte eu creo que ao final é un personaxe interesante no sentido de que é un canallita, ten moito tema de conversación tamén. Sí, home, é un tío a mí é o que me interesa, ao final, non de escoitar falar a alguén, de que de falar un pouco de todo, de que non me aporta nada a xente monotema. Xa. Sabes, é o típico de chegar, pasa moito en Galicia tamén, de chegar a unha casa que che poñan a falar, que solten un rollo de política increíble. Non me interesa, que hai xente que só fala de política, só fala de, non sei, só fala de fútbol, só che fala de series ou xa monotemático, non? A min gustame que chegues aquí, non é poder falar un pouco de todo. Sí. A ver, se ainda unha que non teñamos persona ni idea, completa. porque ao final, a ver, sí, home, estamos... a maioría do que falamos son tonterías. Por Enormes, e fijo que, o sea, se vas a buscar un mínimo, o que estamos dicindo é que non acertamos a primeira. Pero bueno, pero eso del moi vagos para facelo, o sea que nunca o vades a ver. E polo menos abrimos debate. Sí. Que tamén é sempre interesante. Pero bueno, o que decía dos países deste tipo, como o Qatar, Tailandia é dese pau tamén, rollo pídense cunha chusta e métenche un problema que flipas, Sí, pero eu agora decía no tema destes países que son como super herméticos, que fan cousas que aquí consideramos non, que están en contra dos dereitos humanos e así, ao final negociamos con eles. O sea, xa, España véndelle moitas armas a rollo países árabes e así, e ali as mulleres... É que che parece facer iso? Agora ainda saleu aí, é que non me acordo exactamente en cal dos países era, que unha chavala que competía en escalada, que competeu en escalada sin o... Bueno, non me sale agora, sin o pañuelo. Non me sale o nombre que ten. Bueno, burka ou... No, o outro. Eso, que competeu sin o pañuelo e agora ao volver ao seu país creo que se enfrentaba a unha pena bastante dura, Buah, tío, é que xa é unha locura, O sea, porque xa máis alá de que sea en plan, pois eso, o sea, machista, que sea unha imposición e tal, é unha imposición religiosa, tío. Claro. En plan, que cojones, un estado... Bueno, é que claro, igual é eso, temos mentalidade moi de eso, jihad, ao mellor, non? Sí, era eso. Sí, gracias. En plan, temos mentalidade moi de europeo, en plan, que carallo, o sea, como che van a obligar a seguir un dogma, unha religión? É que nos parece surrealista. Pero despois ao mesmo tempo estámoslos apoiando a nivel de, eu que sei, ahora a nivel de fútbol, vamos de negocio. Sabes, vamos é un pouco. E vendémoslle armas, e vendémoslle barcos, claro. Compramos o petróleo, xa. Así funciona el capitalismo. Hai que xuntarse cos malos. Sí. Bueno, que de feito que España sea unha potencia, unha potencia, que teña pois unha industria potente de fabricación de armas. Home, as armas non son pa... Un M16 non é pa ir ao jabalí, sabes? Bueno, igual era máis fácil. Home, sí, a collóns con lanzagranadas. Bueno, de feito tamén parecería máis interesante ir de caza cunha lanza ou algo así, correr detrás do jabalí. Claro, tío, Eso sería a caza que eu respetaría. É que, en plan, o tema da caza, buah... Bueno, menudo giro de guión. Bueno, pero armas, caza, dinámico... Pasamos de cazar personas a cazar animais. Pero sí, tío, en plan, a caza, tío, desde un punto de
Joder, tío, que ti se colles un jabalí polas orellas e o afogas. Claro. Hostia, tío, tes o meu puto respeto, tío, porque eres A un ver. depredador, tío. A noticia do Pero ciclista... pegarlle un tiro con unha escopeta, bueno. A noticia do ciclista que iba na bici. O sea, lle atacou un jaguar. Agarrouno do pescozo e afogouno. Buah, pero eso xa mo contaras, tío, Iso pero é moi heavy. Rollo... ese tío é Como tes que... Iso, o sea, eu creo que iso é o momento... el soldado universal, Iso é un momento de supervivencia de... Vale, este gato é enorme, saltoume encima, está-me atacando. Deino agarrado polo pescozo, non vou soltar. Home, porque pase o mátate, que pase hostia. porque me está matando. E acabou, bueno, pasando esa desgracia. Iso pudo pasar en Forcarei perfectamente, Sí. como estaba apuntando polo chat. Taos en Prona Totalmente. botando jaguares en Forcareía, Cristo. Sí. Eso é os polares, porque en o clima de Forcareía do Ártico é parecido. Bueno, eu creo que xa estamos tocando ao final Cortamos. do podcast, porque levamos 1 hora e media e xa estamos dando unha chapa terrible. E bueno, nada, teremos que guardar algo para o próximo podcast. Xa vedes que problema en falar non temos, que podemos botar aquí toda a tarde, pero tampouco é plan de que vos enamoredes destas joyitas, así de tanto falar. O próximo podcast vai vir unha traballadora social. Vamos falar de estigmas, de racismo, bueno, dun montón de cousas super interesantes. Seguídenos en redes. Ben o bo, Sí. Nada, pois moitas gracias por vernos, chavales. Un placer. Ata outra Chao. parroquia.